Descubrín algo increíble en internet. Sabede lo que é unha cápsula do tempo? Un medicamento que tomas para dobrar o espazo-tempo. Ou quizáis unha baliza de reposicionamento baseada na ponte de Einstein-Rosen. Ai, ai, non, Rafa, non é iso. Unha cápsula do tempo é unha caixa na que se meten cousas que usamos agora, despois péchase ben e entérrase, para que no futuro, cando a atopen, saiban como éramos. Mola! Pois vaya. Escoita, e por que non facemos nós a nosa propia cápsula do tempo? Vale, eu podo buscar unha caixa, que cada un traia as cousas que máis lle gusten. Vamos! Ola, Tutu. A onde vas coa canastra? Rompereuvos. Non, Tupa, levo para metela nunha cápsula do tempo. Unha cápsula do tempo. Eu tamén fixen un hai moitos anos, cando era tan nova como a vos. O que non lembro ben é onde a enterrei. Vaites, entón, ti és unha experta en cápsulas do tempo. Queres vir ver como a facemos? Está ben, acompáñoche. A ver, que trouxestes para meter na cápsula do tempo? Eu trouxen o meu lanzanina para que no futuro saiban os inventos tan xeniais que facía eu. E ademais trouxen un caderno onde explico como construir todos os meus superinventos para que no futuro poidan facelos eles mesmos. A que está ben pensado? Paréceme que o lanzanina é un pouco grande para meter na cápsula do tempo. Non crees? Hai que meter cousas pequenas. Entón a miña canastra tampouco cabe. Temo que non, Tutu. Tamén é demasiado grande. En cambio, tanto o caderno de Rafa como a túa foto son unha elección estupenda. É unha foto de todos nós. Así saberán como éramos. Moi ben, Tutu. E ti, linda, que trouxeches? Eu meto o meu atril para que no futuro poidan apoiar as súas tabletas ou o que teñan. Elixiches moi ben, linda. E ti, Nina, que nos trouxeches? Torta, caetas. Nina, non podes meter unha torta e unhas galletas porque se estragarán en moi pouco tempo. E cando dentro de moitos anos no futuro alguén abra a cápsula do tempo non quedará nada. Ademais, coa pintarra fabulosa que ten, seguro que algún de nós ven desenterrar a caixa dentro dun pouco e a come. Seguro. E non miro a ninguén. Ánimo, Nina. Seguro que se che ocorre outra cousa que poidas meter. Estupenda elección. Así saberán como era a túa man. Entón xa podemos pechar a caixa, non? Agora só nos falta atopar un sitio onde enterrala. Xa está. Ao lado desta árbore é perfecto. Só nos queda agardar moitos anos para abrila. Ou para que a abran outros no futuro. Tupa, e ti recordas onde enterrache a túa cápsula do tempo cando eras unha nena? Pois agora que o dis, creo que tamén foi por aquí. Eu creo que está aquí. Vaya, equivoqueime. Quizais será aquí. Aí. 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 Aquí está. ¡Oh! Mira ben, Tutu. Esa é a que acabamos de meter nós.
Oh, xa levamos feitos 9 buratos e nada. Faremos un máis e listo. A ver, foi hai tantos anos. Aí, agora estou segura. Veña, vamos. Eureka! Está aquí! Mirade, este era o meu libro de contos favorito cando era nena. Este debuxo fíxeno eu mesma. Encantábame debuxar. Esta era a miña nai, este é meu pai. Esta pequerrecha son eu. Oh, como mola! E esta era eu de pequena. É a cápsula do tempo máis bonita que vin xamais. A min gustaríame ler o libro de contos. Pois é para ti, Rafa. E isto para ti, Tutu. E esta foto para ti, Linda. Oh, e por certo, onde está a Nina? Non curraré